Bueno, hai moito tempo que xa estaban nas cabezas de algunhas das técnicas de servizos sociais, porque sempre estamos aí a maquinar a ver con que actividades podemos sorprender as veciñas, os veciños, a ver como podemos mellorar a participación e xerar tamén espacios de encontro entre as persoas maiores, pero que sexan divertidos, non os típicos de sempre. E o tema do audiovisual, da radio, sempre nos pareceu que era unha ferramenta moi poderosa para iso, non? Sobre todo o tema da radio, que dá voz ao final. E despois poñelo en marcha, supoño que foi algo tamén casual. Coñecín a asociación, a Zona Dal, facendo outro tipo de traballos e como, bueno, me pareceu que era unha combinación moi interesante da parte educativa, pedagóxica desde a educación social e da parte audiovisual, parece como que había unha combinación aí máxica. E foi así nun momento, bueno, o propuxen a un dos técnicos que viña, Antón, e xa vin como lle brillaban os olliños. E aí dixen, me parece que falamos o mesmo idioma, me parece que lle gustou, e a semana seguinte apareceu ali, na oficina de servizos sociais, cunha proposta que encaixaba perfectamente co que queríamos facer. Co cal, solamente era pois buscar a xente, as veciñas e os veciños, que lles apetecera sumarse e que confiaran tamén na iniciativa dos servizos sociais e de Zona Dal. Son moitas cousas, porque non só é o feito de terme que enfrentar pois eso, a un micro, que pensei que era só micro, despois había cámaras e tal, pero atopar pois xente que, como a vos, que traía todo moi ben preparado, que nos dirixiu moi ben, e xente como os compañeiros dispostos a dar e a estar e entusiasmados, bueno, pois foi unha alegría, a verdade, unha experiencia maravillosa. Pois para mí foi unha experiencia magnífica. De verdade, non esperaba estar nun programa así. Para mí foi unha cousa moi nova. Pois para mí supuxo soltarme a falar en público ante un micrófono. Bueno, suficiente, xa, bastante importante eso. Pois para min atreverme tamén a falar en público, conocer este grupo de xente que espero quedarme xa para sempre con súa amistade, e sobre todo pasalo pipa. Pois unha experiencia moi grande, porque debido á miña edad, pois tampouco tuve nunca a oportunidade de poder expresarme desta maneira diante de un público. E para min unha verdadeira maravilla e todos extraordinariamente ben. Aínda non vin todo o traballo, aínda me falta parte del que nos iremos sorprendendo semanalmente na canle do YouTube, pero até o de agora está claro, foi un acerto facelo. As expectativas están superadas, polo menos pola miña parte, e efectivamente penso que estábamos no certo, non nos engañábamos. É unha actividade potente, é unha actividade que inicia, que me parece que é bastante, bueno, novidosa no sentido de que pois son as propias veciñas e os veciños os que fan radio, non? E os que sin censura falan do que queren, do que lles preocupa, do que lles apetece. E ao final, como digo eu sempre, o tema da radio é un pouco excusa tamén. O que buscamos desde servizos sociais é que a xente se xunte, que a xente se coñeza, que saian da casa e, por que non, tamén dicilo, evitar eses posibles sentimentos de soidade non desexada que detectamos, non, desde servizos sociais. Pois primeiro que, bueno, que somos amateurs, que estamos aquí intentando aprender, que o facemos con moito cariño, que nos vexa con indulxencia, pero que tamén se ten que facer algunha crítica constructiva que será moi benvida. Primeiro que o vexa, se pode ser con ollos de que non somos profesionales, de que estamos empezando, de que fixemos, polo menos pola miña parte, fixo o que puiden, e tamén, como din os meus compañeiros, que sí, que se admiten críticas porque isto fará que o fagamos mellor. O que queira, cada un pode dicir o que escoite un podcast, pode pensar e opinar o que queira sobre ele. Eu non podo meterme no que ele opine. Ui, que o vexa con vos ollos. Porque a verdade é o primeiro ano e non está aí a cousa moito para moitas experiencias, pero bueno, esperemos seguir eso moitos anos, porque a min desde logo me encantaría e é unha cousa moi necesaria nunha personas que estamos aquí, que fomos cuidadoras, que fomos de todo e nunca nos dirigimos a naide desta maneira. Entonces foi maravilloso. Que escoite.
Bueno, que nos vexa con vos ollos. Nada máis. Xa máis. Ai, madre mía, pois que haberá que metelos en nómina de algunha forma porque a esta xente hai que pagarlle, porque a verdad que o fixeron ben, o fixeron moi ben, e eu mensaxe de agradecemento polo que dicía antes, non? Por confiar nos servizos sociais, por confiar en min, que veño coas tolerías de mira, isto te va a gustar, ben, que ao principio sempre vou así tirando un pouco da xente, e eles confían, entonces ao final é un equipo casi perfecto, non? Entre eles e elas que están aquí, senón, por moito que quixéramos facer nós, verdad? Non ten sentido, entonces a miña mensaxe é de agradecemento. Sei que non é fácil, ademais, que te graven, falar a un micro, ao final estás exposta e exposto, entonces, bueno, pois ese agradecemento e esa solicitude de continuidade para o ano que ven, que eles repitan e que tamén fagan correr a voz de que isto existe e de que sin que se anote xente, pois por moito que intentemos facer, non hai opción se non hai participación. Unha palabra Ou frase. ou frase. Que ben, quero seguir. Foi unha experiencia magnífica. Positiva. Comodidad. Compañerismo. Maravilloso. Espero que teñamos a oportunidade de seguir, porque isto foi, digamos, unha práctica. Somos xente que eu nunca había feito isto, bueno, espero facelo mellor e hai moito de que falar, cousas moi interesantes.